Bueno, pois a verdade é que temos que afrontar un problemón. E cando digo que temos que afrontar un problemón é que non podemos permitir, por parte da Xunta de Galicia, que máis de 400.000 persoas entre Vigo e a área metropolitana poidan correr o risco de quedarse sin auga. Eso sería terrible. Despois de intentar dialogar, despois de sentarnos técnicamente co Concello e coa empresa concesionaria esta semana, visto que non teñen ningún tipo de solución, independentemente de que sí lle trasladaran ao alcalde, ou mesmo o alcalde, bueno, se non lle trasladaron, dixo que era unha situación doada, que supoñía pois o cambio dunhas válvulas e que eso serían pois 50.000 euros, e mesmo daba un ultimátum, creo, recordar, de 48 horas, a sabiendas de que as empresas que están realizando os controis e os técnicos da Xunta de Galicia a min me trasladaban que eso estaba moi lonxe da realidade e, polo tanto, a obra que había que acometer froito de unha deixadez continuada por parte de quen ten a concesión agora mesmo e de quen a pediu ademais por escrito de xeito reiterado no ano 2023 e así se lle concedeu, que en este caso é o Concello de Vigo e a empresa que ten a concesión. Sentámonos e vemos que pois a solución é a que di Augas de Galicia, polo tanto non son 50.000 euros, son preto de 2 millóns de euros, non son 48 horas, van a ser varias semanas, pero aquí non hai avance. Como non hai avance, ao final pois determinouse por parte da Xunta de Galicia que esta mesma mañá Augas de Galicia fixo o encargo vía de urxencia a unha enxeñería e a unha empresa especializada para que acometan as obras que consisten en realizar un bypass, porque as válvulas non se cambian en 2 horas, nin en 12 horas, nin en 48 horas, polo tanto realizarase un bypass, vaise pinchar directamente dende a presa a canalización, sin pasar polas válvulas, para que quede a zona totalmente seca. Primeiro poránse unhas válvulas provisionais e faise a encarga das válvulas definitivas, porque son macroválvulas que non están en ningún almacén, senón que teñen que habilitarase, polo tanto, poñelas. Eso é fundamental, porque senón sí que poderíamos chegar ao Nadal sin auga. Cando o alcalde de Vigo decía no verán que igual nos quedábamos sin auga, e Augas de Galicia dicía que era prealerta, pero que non había alerta, eu estou convencida de que o alcalde sabía perfectamente as fugas que se estaban levando a cabo. Eso non é importante agora mesmo, o importante é que os vigueses e os veciños dos outros 8 concellos que teñen que beber deste mismo embalse non se poden quedar sin auga. Despois xa dirimiremos pois quen é o responsable. O señor Caballero sabe perfectamente que este lío ven de atrás, que temos 12 fallos, que os 12 fallos son a favor da Xunta de Galicia, e eu o que sí agardo é que o alcalde non pretenda que o arranxo desta obra o teñan que pagar os vigueses nin os veciños dos outros concellos. Supoño que pedirá responsabilidade a quen ya ten que pedir, que en todo caso será a concesión, pero bueno, eso é algo que ten que evaluar el dentro da súa propia casa. Eu, para o que me encomendaron no seu día, é para resolver problemas, non é para ter enfrentamentos, e eu agardo que este problema quede resolto e a partir de aquí, por suposto, non se pode seguir nesta mesma situación. O resto dos concellos non poden estar pendentes do que se faga ou deixe de facer e, polo tanto, hai que dar un paso en firme e hai que crear unha mancomunidade. Agora mesmo a Xunta o que ten que facer é solucionar o problema. Visto que non hai solución posible, visto que non a queren acometer, visto que enredan e encima, bueno, pois uns din unha cousa e outros din a contraria. Eu sempre digo que donde hai papéis calan barbas e, polo tanto, imos facer a encarga. Facendo a encarga, temos que dispor de orzamento, por suposto. Agora é urxente e, por suposto, dende o punto de vista xurídico estáse evaluando e despois a responsabilidade virá detrás. O fundamental agora mesmo é que non nos quedemos sin auga. Estamos falando
pois de algo importantísimo, trascendental. Estamos falando dun problemón. Non estamos falando de que Vigo e a área metropolitana se poida quedar sin auga unha hora. Non, isto é moito máis. Sabemos a canteira que se produce cando pois un grifo se nos avería nunha casa. A que se lía, pois imaginádevos con estas macroválvulas. Por lo tanto, o primeiro é o encargo, despois de sentarnos técnicamente, despois da disputa dialéctica e a partir de aí coa tranquilidade que debemos ter os cidadáns e a administración autonómica. Despois toca a pelexa, pois que en todo caso, se non se arranxa, acabará sendo nos tribunais. Son quen de apartar a Qualia porque é unha concesión do Concello e, polo tanto, o Concello ten unha concesión, deriva, supoño que faría o pliego correspondente no seu día para que alguén executara os traballos, igual que Augas de Galicia fai as súas concesións. Polo tanto, eso será un problema que teñen que arranxar ambos. Eu o único que digo é que agardo que o señor Caballero non pretenda que pois esta festa acaben pagando os vigueses. Efectivamente, esta mañá estaban reunidos, no día de onte, de novo, técnicos de Augas de Galicia se achegaron a todo lugar, e máis, incluso responsables de presa, estivo con personal de protección civil, porque estamos falando de un traballo moi importante e estamos falando dunha serie de riscos e, polo tanto, isto todo ten que estar evaluado. O que si vos podo adiantar que non vai a ser un traballo que se desenvolva en 1, 2, 3, nin 4 semanas. Vai a ser un traballo máis longo, pero o encargo vai ser para xa, de maneira que, independentemente de que Augas de Galicia xa estivera en contacto vendo onde poderíamos ter as válvulas, as provisionais e as definitivas, agora o encargo teno que facer pois a empresa a cal se determine que vai a realizar este tipo de obras, pero aínda así ten que ser inminente. Bueno, eu creo que fun clarísima, non? E podo volver a repetilo. Temos claro o que aconteceu dende un principio e no lugar no que estamos agora. Temos claro que isto foi unha disputa enorme onde temos distintos fallos, todos a favor da Xunta de Galicia. Temos claro que nunca se facilitaron os traballos. Tamén temos claro que hai asinado un documento no cal o propio Concello de Vigo quixo a manipulación única e exclusivamente das válvulas para eles, e cando digo eles, digo a concesión, vamos, o alcalde non vai ali a abrir a válvula, a concesión, pero aquí hai unhas responsabilidades. Pero hai algo que está por enriba de todo isto, que a auga é un ben público e que nós temos que salvagardar que haxa os servicios mínimos que ha de ter unha persoa, e é abrir o grifo e ter auga. Pero, igual que unha persona, falamos dun negocio ou podemos estar falando dun hospital. Non podemos seguir permitindo esta liorta, algo que non me permitiría a min o presidente da Xunta de Galicia. A min faime unha encomenda e esa encomenda é que eu non estou para dar problemas, sino que estou para dar solucións. A Xunta de Galicia pide unha solución, a solución ponse en riba da mesa e a partir de aí pois xa se verá os 2 millóns de euros que nos ten que poñer. Pero agora mesmo, visto que non hai avance, visto que non hai solución, visto que o tema dos 50.000 euros, bueno, pois supoño que é un quentamento nun momento determinado, as 48 horas, pois tamén, a veces váisenos a boca, non? Somos humanos e, polo tanto, sendo humanos, non pensamos moitas veces o que dicimos, podemos ter errores. Bueno, pois agora damos o paso e por suposto, asumimos a obra porque encargamos a obra, financiamos a obra, pero eso non quere dicir que non se pida a responsabilidade pertinente. Bueno, eu creo que a cronoloxía está máis que clara. Ata o ano 2023 houve unha negativa total e absoluta do Concello de Vigo a que Augas de Galicia entrase na presa. Hai sentencias e, polo tanto, pois, o Concello non lle queda outro remedio que dicir si entregamos as chaves.
Entregan as chaves e, polo medio, unha salvedade ou unha exixencia. Exixencia que Augas de Galicia acatou, que foi dicir, bueno, pois o igual que é o responsable da canalización, do cal tamén poderíamos falar longo e tendido, pero non vou entrar agora mesmo en todo iso, eles din, pero hai algo que é inherente, que é manipular as válvulas, mover as válvulas, é dicir, o grifo hai que abrilo, hai que pechalo, e con eso pois tamén levas comportas. E Augas de Galicia acata e di que eso é así. A partir de aí, realízanse unha serie de inspeccións. Inspeccións que non sempre foron pois unha alfombra vermella, hai que dicilo, pero é algo que foron lidiando entre sí os técnicos. En abril detéctase que hai un pequeno fallo, pero aí tamén hai unha exixencia por parte do Concello ou da concesionaria, porque aquí hai responsables subsidiarios entre uns e outros. Eu son responsable das miñas concesións. O Concello ten que ser responsable das súas concesións. Entón, no mes de abril o que se pide é que a hora de manipular as válvulas, que sigue manipulando a concesionaria, nunca Augas de Galicia, porque así o pediron, pídese que solo se poida abrir a metade. Augas de Galicia acepta que se abra a metade. Seguramente un enxeñeiro vos lo explicaría moito mellor. Acéptase e vese que hai un fallo en unha delas, un pequeno fallo, pero en ningún caso compromete o que é nin a presa nin o suministro de augas. En outubro volvese a realizar outra inspección que tamén é froito de un cambio legislativo de presas. E ven persoal máis especializado e, polo tanto, aí sí que hai que mover xa as válvulas íntegramente. E aí detéctase que a primeira que tiña un pequeno fallo, o fallo vai a máis, pero a seguinte é que xa casi non funciona. E non funcionando e non podendo manipular, eso é un problemón. Aparte de que se detectan outro tipo de cousas como poden ser grietas. E entón é aí cando se di hai que tomar medidas. Esa é a cronoloxía dos feitos. E tomar medidas supón, sentémonos nunha mesa, nos creemos que hai que facer isto, Concello decídenos se estades de acordo e concesionaria ou non estades de acordo, en ningún momento se dixo que non estiveran de acordo co que hai que facer, pero o que sí desvotamos foi o que dicían que había que facer. Unha válvula, 50.000 euros, unhas horas, e aquí acabouse o problema. Por lo tanto, ese é a cronoloxía de os feitos. Eu, técnicamente, darásevos toda a información. Estas válvulas, efectivamente, teñen anos, habría que facer un mantemento durante moitos anos. Augas de Galicia non puido entrar a esta presa, e, polo tanto, efectivamente, todo se acaba. Ahora, hai que ver se isto se puido evitar. E a min o que me din os enxeñeiros é que isto se puido ter evitado. Agora os enxeñeiros terán que demostrar se iso puido ser así ou non. O que está claro é que en ningún momento a concesionaria pode ocultar a información a Augas de Galicia. En ningún momento. E o que si vos podo dicir é que en ningún momento a concesionaria informou a Augas de Galicia da problemática. Sabedes que ten unha planificación Augas de Galicia. Dentro desa planificación está a delimitación para detectar o que son as augas subterráneas e a viabilidade de facer uso desas augas subterráneas, que en ningún caso temos bolsas de augas subterráneas tan grandes como para poder suministrar, por exemplo, Vigo. Pero Vigo non estivo nunha situación de alerta. Vigo estuvo nunha situación de prealerta. Eiras estivo nunha situación de prealerta. E o que teñen que facer os concellos é ver nas canalizacións as pérdidas que teñen. Por certo, o Concello de Vigo, que tería que facer públicas esas pérdidas nas súas canalizacións, nin as está notificando, nin as está publicando. E é obrigatorio por lei. Por lo tanto, a Unión Europea o que está dicindo é que as pérdidas nunca poden ser superiores ao 20%. E temos detectado zonas onde as pérdidas son superiores ao 50%. Entón, o que temos que facer é o recurso hai que mimalo e o recurso hai que controlalo.
e hai que invertir para que ese recurso non se acabe perdendo. Por lo tanto, eu creo que eso é o primeiro que temos que facer. En ningún caso agora mesmo está na planificación realizar ningún embalse. Conselleira, xa finalmente, respecto á reunión mantida coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil pola chegada de cinzas ás cuncas dos ríos en Ourense, polos incendios, que resultado pode dicir? Bueno, pois eu creo que foi moi satisfactorio. Aí estaba persoal da Xunta de Galicia, distintas consellerías, estaba a Confederación Hidrográfica e eu entendía que había que convidar a todos os alcaldes pois que están nesa cunca. Ao final, o que terminamos é crear unha comisión de carácter técnico, de maneira que a Confederación nos traslada a información das distintas accións que está levando no territorio, pero xa non só agora no post-incendio, sino tamén de cara a un futuro. De maneira que entre todos poidamos chegar a máis. En unha zona que é onde máis concellos temos con problemática de seca, que é o caso de Ourense. Por lo tanto, agora hai que crear esa comisión, habrá representantes da Xunta, da Confederación e tamén representantes dos concellos para ser operativos. Nós o que fixemos foi dicir que traballos estábamos levando a cabo, a Confederación dixo que traballos estaban levando a cabo e a partir de aí, pois encauzar os esforzos en aquelas zonas que teñan maiores problemas.